O Ministerio de Agricultura e Pesca vai abrir unha rolda de negociacións coas comunidades autónomas para establecer mecanismos de solidariedade e diálogo. A Conselleira do Mar, acompañada pola directora xeral de Pesca, Agricultura e Innovación Tecnolóxica, reúne o xeco secretario xeral de Pesca do Ministerio. A xuta agradeceu o Ministerio de Agricultura e Pesca, Alimentación e Medio Ambiente a súa disposición e colaboración para mellorar a xestión das cotas no marco do plan de xestión do Cantábrico Noroeste e a cadar o seu aproveitamento óptimo. Foi no marco dunha xuntanza que mantiveron esta mañá a conselleira do Mar Rosa Quintana e a directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica Merced de Rodríguez co secretario xeral de Pesca do Ministerio Alberto López Asenjo. Este foi un dos temas centrais da reunión e con este obxectivo de pleno aproveitamento das posibilidades de pesca, o MAPAMA vai abrir unha rolda de negociacións coas comunidades autónomas, coa finalidade de establecer mecanismos de solidariedade e diálogos para abordar entre todos este aproveitamento óptimo. Neste sentido, directora xeral de Pesca, Acuicultura e Innovación Tecnolóxica Mercedes Rodríguez agradeceu o talante colaborador e negociador do secretario xeral de Pesca, que se xa Galicia a primeira comunidade autónoma que visita dende o seu nomeamento e que recoñeza a importancia da pesca en Galicia. Eh, un espírito de colaboración e buscando o mellor aprovechamento das cuotas e apelando á solidaridade Y repito, sobre todo, un mejor aprovechamiento de las cuotas que posibiliten una gestión racional y solidaria eh, de lo que tenemos a disposición de la flota. Evidentemente, el Brexit ha estado también sobre la mesa, eh, estará a largo tiempo. Desgraciadamente, no tenemos la iniciativa, eh, no solo Galicia ni España, sino en la Unión Europea en sí. Es algo que está en manos del Reino Unido y solo a ellos les eh, compete dar... Por así decir, el pistoletazo de, sali de salida de una negociación que se, va, que se presume que va a ser larga, que va a ser complicada y en la que hay que tener en cuenta muchísimos aspectos en los que somos conscientes que, al igual que se está trabajando desde Galicia, desde la Secretaría General de Pesca se está trabajando muy activamente. Han sido muchos también los puntos que hemos eh, tenido sobre la mesa y que a lo largo de todo el tiempo trabajaremos. Hay que mejorar la gestión, evidentemente, del Fondo Europeo y Marítimo de la Pesca para aprovechar en la medida de, de lo posible esas cantidades de dinero que están ahí y que queremos que sigan eh, utilizándose para que la pesca eh, dure mucho tiempo de una forma sostenible y exitosa. Eh, un poquito así es el resumen de lo que hemos hablado, pero repito, es el primero de muchos contactos, es el primero personal que hemos tenido, pero nos esperan largos contactos. Outro dos temas principais desta reunión foi o Brexit, un acontecemento que implica ter en conta distintos escenarios que trataron na xuntanza. Nesta liña, a directora Seral sinalou que tanto o Goberno Central como a xunta traballan na obtención de máis argumentos para a defensa da frota española e da galega ante as consecuencias da decisión do Reino Unido de abandonar a Unión Europea. Proba o informe que a xunta de Galicia encargou o Instituto Salvador de Madariaga para avaliar as consecuencias do Brexit para a pesca galega e que trasladou ao goberno central. A xestión do Fondo Europeo Marítimo e de Pesca foi outro dos asuntos tratados na xuntanza co objetivo de aproveitar este financiamento de xeito eficaz en a procura dunha actividade sustentable e exitosa, explicou Mercedes Rodríguez, que tamén lembrou que outro tema abordado foi a mellora da trazabilidade dos produtos do mar. Esta son marcas enmarcase na primeira visita oficial que Alberto López Asenjo realiza a Galicia como secretario xeral de Pesca. Unha visita que comezou onte, día no que se reuniu cos presidentes da Federación Galega e das Federacións Provinciais das Confrarías de Galicia, e que hoxe continua con máis encontros con diferentes sectores de cadea mar e industria da Comunidade Galega.